Ben, eu empecé a escribir por unha necesidade de comprender o mundo. Xa dende moi pequena fui unha persoa, unha nena moi sociable, tiña os meus amigos, as miñas amigas, pero tiña o meu espazo propio na miña casa, tiña ese cosmos vital que eu precisaba e do que non estaba disposta a desfacerme del, non? Entón, precisaba escribir, botar a imaginación a volar, porque era un xeito, voar, porque era un xeito era un xeito de decir, estou aquí, teño o meu territorio, de reafirmarme pois na existencia, na terra, no mundo. Escribir é unha necesidade para min de encontrarme comigo mesma, de algún xeito, e ir na procura desa outra voz coa que dialogas e coa que discrepas moitas veces. É unha viaxe cara ao interior que moitas veces non é doada, precisamente. Esa voz, esa outra voz, moitas veces nos leva ao paradiso da infancia, onde todo son simbolismos, todo é algo mítico. A esa infancia, a ese paradiso da infancia, penso que hoxe en día calquer poeta recurre moito a ese espazo acoutado, de algún xeito, non? Porque aí estaba todo por vir. Para facer esa viaxe interior, penso que tamén hai que ir moi ben equipado, tanto pola reflexión como polas experiencias acumuladas. Entáblase esa dialéctica, ese diálogo con un mesmo, e máis adiante sae ese pulo poético, sae o poema como unha especie de descarga liberadora. Paréceme que temos que estar expertos, que é fundamental. Non somente é existir, é fundamental pensar. E pensar nos leva a que hai preto de nós e lonxe de nós acontecimentos, cousas tremendas, terribles e cousas magníficas e maravillosas. Penso que o poeta ten que ser un mediador e ten que inclusive ter, o poeta ou o escritor en xeral, ten a obriga, de algún xeito, de ser tamén a voz dos demais, de outras xentes que non teñen voz, dos sin voz, pero que están aí sufrindo a falta de ética e a falta de moralidade da outra parte do mundo. Gústanme moitas cousas da poesía, pero algo que me seduce da poesía é a súa capacidade de insubordinación, é a súa capacidade de liberdade. A min gústame a poesía que fai de algún xeito cambalear a razón, por así decilo. Sei que a poesía é máis que sentimento, pero paréceme que ten que ser forzosamente linguaxe emocionada, aínda que outras moitas cousas máis que sentimento, por suposto. Eu escapo moito da poesía que se axusta a unhas normas lingüísticas moi taxantes. Eu prefiro a poesía libre, a poesía que che fai que é unha revolución total e absoluta interior, non? Escribir para min é, como dixen nun principio, ir a procura de min mesma, é delimitar o meu espazo, intentar averiguar por que estamos aquí. Sei que é unha pregunta e que é algo insalvable prácticamente. Na miña voz poética trato de averiguar o porqué das cousas. Evidentemente non teño respostas axeitadas. Falar do espazo dos demais e do meu propio, e falar ou intentar comprender algo que é incomprensible, que é a incuestionable morte que está aí,
que é algo evidentemente incuestionable. Procuro tamén, intento, que na miña voz poética exista unha armonía entre o fondo e a forma. Existe un equilibrio entre o sentimento e o pensamento. Gústame a seducción da palabra poética, fundamentalmente. E gústame a inmediatez da poesía.